Buenos días. Buenos días. Iniciamos sesión extraordinaria de pleno de data de outubro de 2017. Con siguiente orden do día. Punto número 1, expediente número 981/2017, cuenta general del presupuesto municipal 2016. La propuesta consistente en la aprobación de la cuenta general. Sabrán que es un trámite preceptivo la aprobación plenaria para que las cuentas puedan ser fiscalizadas por el Tribunal de Cuentas. Básicamente esa es la cuestión. Bien. Intervenciones. Manuel, Ana, Isa, Carlos, Rafa, Ángel. Sí, nada, como a conta xeral foi publicada no Boletín Oficial da Provincia no 30 de agosto hasta o 29 de setembro. Ambos inclusive, non se presentaron ninguna reclamación ni delegacións á mesma, entón, levar a pleno un simple trámite, acompáñase o certificado do secretario para corroborar todo dito nada máis. Gracias, Ángel. E pasamos logo a votación. Votos a favor, por favor. Votos en contra. E abstencións. Son 7 votos a favor e 5 abstencións. Siguiente punto, expediente número 1009/2017, que es la modificación puntual del convenio colectivo del personal laboral del Ayuntamiento. Proposta determinada favorablemente por la Comisión Informativa de Asuntos Xerais. A proposta consiste en modificar o convenio colectivo en relación aos aspectos previstos no anexo a proposta e permitirá ao órgano laboral competente, neste caso a Consellería de Economía, Emprego e Industria, para o seu registro e publicación. Pasamos entonces al orden de intervenciones. Manuel, Ana, Isa. Estou de acordo ca modificación do convenio colectivo, penso que ainda queda moito traballo por facer. Creo que é conveniente que vostede, como concelleiro de persoal ahora mismo, teña máis reunións cos distintos comités de empresa, cos distintos, cos delegados sindicais e con todos, para fortalecer esas negociacións cos traballadores que tantos últimamente están creando bastante polémica. O meu voto vai ser a favor. Gracias. Carlos. Sí, vou votar a favor tamén. Bien. Comentamos tamén iso, que o Comité de Empresa, as modificacións do convenio colectivo, solicitou o 7 de xullo o inicio das negociacións para revisar varios artigos do convenio colectivo do 26 de abril de 2010 e mantiveronse dúas reunións os días 18 e 20 de xullo e unha vez acabado un principio de acordo someteuse a consideración da Mesa Xeral e por unanimidade, tanto por parte dos traballadores como por parte do Concello, chegouse un acordo. Nada máis. Moitas gracias, Ángel. Pasamos logo a votación e votos a favor. Unanimidade. Gracias. Siguiente punto, expediente número 1210/2017, que é a determinación dos días festivos locais para o ano 2018. Existe unha enmienda que pode sacar. Sí. Como existe unha enmienda de Isabel, vamos a escuchar. Sí. María Isabel Rego Martínez, concelleira non adscrita no Concello de Ortigueira, ante o Concello respetuosamente expón que con relación ao número 3 da orden do día do pleno extraordinario, no 10 de outubro, visto o ditamen da Comisión Informativa e a proposta do Grupo de Goberno para establecer como festivos locais os días 13 de xuño e 13 de xullo de 2018, formula a emenda que se fundamenta no seguinte. Primeiro, os municipios próximos propoñen como festivo o martes de Antroido ou mércoles de Cinza. Segundo, en Ortigueira, desde fai anos, é festivo o martes de Carnaval. Punto número 3. O calendario escolar sellala como non lectivos os días 12, 13 e 14 de febreiro. En principio, o 13 de xuño é día lectivo. Cuarto, a posibilidade, tendo o libro 12 de febreiro, de facer unha ponte encadeado varios días libres, sábado, domingo, luns e martes. E quinto, a conciliación da vida laboral coa vida familiar é máis necesario
que os pais teñan festivo cando os fillos teñen vacacións escolares. Dado que aquí, añado, dado que aquí en Ortigueira é moi difícil os que traballamos conciliar a vida laboral ca profesional, eu entendo que sería mellor que os pais que traballamos podamos disfrutar dos fillos tamén cando teñan eles vacacións. Apoiándose neles, nestes 5 puntos, esta concelleira propón ao pleno a adopción do seguinte acordo, que se establezcan como festivos locais o 13 de febreiro, martes de Antroido, e o 30 de xullo, Día da Caridade do Cobre. Sí, moitas gracias, señor. E siguiente intervención, Manuel. Ana. No. Carlos. A ver, acabo de ter coñecemento desta emenda. Os centros educativos, efectivamente, teñen como día festivo o martes de Entroido. A verdade é que estamos tarde escollendo estes días, parece que foi un despiste, estamos tarde porque os centros educativos tiveron que escoller xa 2 días lectivos e despois, en función de se o Concello escollía o San Antonio ou se escollía outro día, pois eses 2 días van quedar en un solo. Que pasa cos centros educativos? Que tratan de poñerse de acordo, pero ás veces, como sucedeu o ano pasado, pois o colexio escollía un día e o instituto escollía outro. Entón, pois, como contábamos, ou contaban, mellor dito, en ambos os 2 centros que o San Antonio iba a ser festivo outra vez, pois penso que xa non se chegou a ese acordo do segundo día porque dábase por feito que o San Antonio non ia ser, o sea, que ia ser xa festivo local, non? Teño as miñas dúbidas. Por un lado, son entendibles as razóns que dá Isabel, aínda que eu tamén penso que, dadas as polémicas que houve o ano pasado, que poderíamos todos sacrificarnos o martes de Entroido e, nun xesto de cara a Ortigueira e a Espasante, pois manterlles tanto festivo de Espasante como ese día da Caridade do Cobre que tanto lle gusta ás persoas que son inmigrantes que veñen de fora. Entón, eu en principio, a non ser que temos máis tempo debatindo, voume manter na proposta inicial. Moitas gracias, Carlos. E Rafa. E Ángel. Sí, bueno, simplemente comentar un pouco o punto da emenda sobre o punto 4. O tema de facer pontes nas empresas, bueno, non todos os traballadores van poder gozar de ese festivo, vamos. Quer dicir que o martes de Carnaval sea festivo, que o lunes a xente no traballo vai conceder ese día. Entonces, claro, nosotros, bueno, intentábamos un pouco que di Carlos tamén, o 13 de xuño, que en Espasante este ano, a verdad que quedaron contentos. E o 29, que é domingo de xullo, que é o día da patrona, pois poderla disfrutar un pouco máis, porque o 30 sendo festivo, poderíase a xente estar un pouco máis descansada, por así decirlo, poder disfrutar o mellor da festa. Pero, bueno, é unha cuestión de debatido, de chegar a un acordo, vamos. Se podemos chegar a un acordo, mellor. E si, Isabel. Bueno, eu non sei se vos destedes conta que o 13 de xuño, día de San Antonio, é un mércoles. Sí. Entonces, vamos a ver, a xente despasante é como San Julián en Loiba. É dicir, San Julián en Loiba é un lunes, un martes, un mércoles. É dicir, independientemente, vai ter afluencia de xente pola súa tradición. Eu solo simplemente é conciliar a vida familiar ca profesional, nada máis. O 13 de xuño é imposible que se faiga unha ponte. Pero, bueno, o lunes tampouco se vai, non é seguro que se pode facer. Non é seguro, pero a maioría das empresas o lunes fan a ponte. E reitero, na maioría dos concellos, martes de Carnaval é festivo, e aquí sempre foi festivo. Eu, se o día de San Antonio fora un jueves, bueno,
vale, que é que se non temos que deixar os fillos con que coitamos, como a sempre, non... A ver, Isabel, iso... Non sei Sí, sí, vale. É verdade o que dix, pero tamén é verdade que o martes de Entroido, polo que eu coñezo, que levo aquí toda a vida, é un día, non vou dicir triste, é un día que sais á rúa pola mañá e non hai naide, si, seguramente pois, a xente coma o seu derradeiro cocido, ata, como se dicía antes, adeus martes de Entroido, adeus meu amiguiño, ata domingo de Pascua non comerei máis touciño. Pero o día de San Antonio, pois ten actividade pola mañá, é dicir, é a hostelería de Espasante, non cabe dúbida que en Espasante hai pois uns cuantos negocios de hostelería concentrados que ese día poden ter todos os comedores cheos. E o martes de Entroido non se iba a dar esa situación. É verdade que non hai ponte, sí, é verdade que un día de traballo cos nenos pois que é complicado, sí, pero penso que é un día que se pode amañar perfectamente. Sin embargo, estamos botando unha boa axuda aos veciños de Espasante. E máis que nada, que é un xesto de solidaridade con eles, porque sempre estamos con esa discusión de se as festas de Ortigueira, as festas de Espasante, todas son importantes, tamén o resto das parroquias, pero é verdade que Espasante é un núcleo, o segundo núcleo en poboación concentrada, non? Do concello, é que coas polémicas que houve anos anteriores eu penso que deberíamos ter ese xesto. Podo contestar o señor Alberto? Sí. Eu penso que os veciños de Espasante seguramente, máis que as festas lles agradecerían encontrarlles solución á depuradora, encontrarlles unha solución ao aparcamento. Isabel, estamos falando do tema dos festivos. Xa, pero encamiñoume. Non vamos a facer... Por suposto que sí, pero Claro. iso xa está máis calado, Bueno. ten que ver co tema. Sí. Vamos a ver. Queréis hacer un receso. Un receso, comentad los portavoces. Eu non sei Pasamos a portavoz. votación directamente. Que haxa un acuerdo, bom. Un receso supón interrumpir o pleno 5 minutos, ou que sea, tratádelo e a volvemos falar máis tal, bueno, pois, entendemos, claro. Sí, bueno. Facemos un receso de un minuto e se podes avisar os portavoces, acordamos ese día entre todos e xa está. Termina o receso, iniciamos de novo o pleno e o primeiro que temos que facer é votar a emenda presentada á proposta, a emenda de Isabel. Logo, votos a favor da emenda, votos en contra da emenda, abstencións e unha prospera moción queda con 3 votos a favor, 5 votos en contra e 5 abstencións e 4 abstencións. 4 abstencións. Ben, e o seguinte que temos que facer é votar o punto do día, a proposta. E logo votos a favor destes días da proposta, votos en contra, 2, abstencións, 5. Mira, Sí. podería explicar a miña abstención. Sí, claro. Sí. Mira, ainda que eu estou de acordo que para mí sería importante que o martes de carnaval fora festivo, levo sendo toda a vida. En Espasante celebramos o martes de carnaval, temos unha comida de carnaval todos, bueno, na aldea non no Porto, pero tamén veñen os do Porto de Espasante. Entonces, volvemos ao mismo. En Espasante é importante o carnaval. Hai moito tempo que é importante o carnaval. En Ortigueira creo que queríamos dar importancia ao carnaval, facer un bon desfile o lunes, polo tanto, creo que debería ser festivo o martes de carnaval. Pero como eu vivo en Espasante, para min é importante Espasante, estou aquí por Espasante, además de polo resto da Ortigueira, non vou dicir que non sea festivo o día de San Antonio, porque eu vou ir sea festivo ou non sea festivo. Entonces, pos demás, pois se é importante que sea festivo, tampouco me vou opoñer. Por iso, non votei en contra
dese festivo. Ahora, eu creo que debería ser o martes de Carnaval, aínda que tamén penso que debería ser festivo o martes de Carnaval e o día de San Antonio, xa que o domingo da patrona é festivo. Como era antes, era cando a patrona era festivo, o domingo era o día de San Antonio, e se non, non era. Era así, en Espasante sabemos que era así. Pois estábamos esperando o ano que cadraba o día da patrona domingo para que San Antonio fora festivo. Nunca foi como é agora. Pero bueno, eu non estou en contra de que o día de San Antonio sea festivo porque é a miña parroquia. Agora, para nosotros tamén é importante o día de Carnaval. Ben, moitas gracias. Comento os resultados da votación. Son 5 votos a favor, 2 votos en contra e 5 abstencións. Vale. Logo prospera a proposta. E non temos máis puntos do día e levantamos a sesión.